Hola, moi boas tardes a todas e todos e benvidos ao Museo de Pontevedra. Inauguramos hoxe a exposición Símbolos do Conflicto, fotografías de Xulio Gil, na que o autor afonda nos camiños creativos que seguiu desde o cambio de século, caracterizados pola organización en series, a introdución da cor e a indagación estética e conceptual. Xulio Gil, que ademais de fotógrafo e matemático, e se verá ben, é un dos grandes referentes da fotografía contemporánea. O seu nome está íntimamente ligado ao nacemento da fotografía de autor en Galicia desde que se iniciou nesta disciplina a mediados dos anos 70. Naqueles anos de efervescencia creativa da década dos 80, hai dous fitos que o relacionan íntimamente con esta institución. Xulio foi o primeiro que se fixo co Premio Novos Valores da Deputación cunha composición fotográfica. E tamén foi o primeiro fotógrafo contemporáneo en contar cunha exposición individual temporal nas salas deste museo. Naquela mostra de 1988, Antropolóxicas, Xulio Gil mostrounos a súa mestría no retrato e o seu dominio do branco e negro. Hoxe, 35 anos despois, temos a opción de gozar doutras facetas súas, do seu traballo conceptual, do seu dominio da cor e do seu achegamento ao rito, ao vernáculo, ao que define a nosa terra. Con Símbolos do Conflicto, Xulio Gil volve ao museo. Na mostra que hoxe inauguramos, podemos ver as liñas nas que se desprega o seu traballo das últimas dúas décadas, nas que abre novos camiños. Nesta mostra chegámonos ao seu extraordinario dominio da cor e da composición arquitectónica. Fotografías organizadas en retablos, en cúpulas, en capelas. Aquí atopamos aproximación á esencia de Galicia a través dos alimentos como o trigo, o millo, a castaña, a pataca, a oliveira ou o pan. E tamén das formas do noso patrimonio, sexa este natural ou cultural. Así, nas súas instantáneas, establecense diálogos entre o retrato e a natureza, entre alimentos e monumentos, entre os bodegóns e a xeometría. O resultado é un conxunto ecléctico, pero coherente á vez. A través das súas imaxes, temos a sensación de que extrae do físico, do palpable, do esencial, unha sorte de trascendencia. Diante das fotografías aquí reunidas, temos a posibilidade de gozar de diferentes planos. No dos sentidos, atrapados pola beleza das imaxes, e no intelectual, estimulados pola profundidade dos conceptos que pon en xogo. A exposición estará acompañada da publicación dun catálogo coordinado polo comisario Xosé Lois Gutiérrez Failde, a quen quero agradecerlle a súa implicación na materialización desta mostra, que se completa este catálogo con textos do propio comisario e de San Carballa, Domingo do Campo, Antón Abel Rodríguez e Isabel Santos Dávila. A exposición estará aberta ata o próximo 27 de marzo e durante estes meses desenvolveremos diferentes accións que pretenden dar a coñecer a relevancia da obra de Xulio Gil. Só resta agardar a que acudades a nosa chamada e poidades gozar desta exposición como gozamos nós. Moitas grazas. Moi boa noite. Deixenme buscar, eu tamén necesito papeles. O meu é máis pequeno. Bueno, dous motivos para estar hoxe reunidas e reunidos aquí. Hoxe é o día da Candeloria e xa vai medio inverno fora porque chorou. E outro motivo é que todo acto cultural segue a ser un acto de resistencia contra a barbarie. E isto é, penso que é de celebrar, non? Estar aquí todos xuntos para ver as obras dun home, dun artista. As fendas, as ruínas, a estirpe mesma, as enrugas da cara e das mans son símbolos do conflicto.
son unha infinda cadea de signos atados ás nosas contradiccións, aos nosos medos, tamén ás nosas evidencias, non? Unha cadea de signos que nos encenden, que nos atravesan, que nos manteñen, non? Penso que non hai ningunha actividade humana como a arte que sexa tan capaz, non? Como tarefa de convivir con todo este paradoxo, con toda esta enorme contradición, non? Que supón vivir, non? Como diría o meu querido amigo, o poeta visual Mariano Sorno, non? A arte é aquilo que realiza o real, non? Que o fai posible, que o crea, non? E desta maneira, coa arte, atamos a linguaxe esbaradía deses símbolos conflictivos, paradoxais, que nos atravesan a nosa vida, non? Penso que esa é a condición última de Xulio, non? Como artista, pero tamén como persoa, non? Tecer neses fíos, non? Que nos atravesan desde a contradición, desde o paradoxo, e urdir aí unha idea de mundo, non? A veces unha idea de mundo non súa, sino común, compartida, non? Penso que se un bota os ollos aos últimos 20 anos do traballo de Xulio, non, non hai nada que lle dé tanto sentido, polo menos para min, non, a toda a súa obra, que esa xusta condición estrábica, non, do existir no conflicto, non? De aí o verán, non, que a forza do comer se convirta nun modo de ver, non? De aí tamén que o botar man, non, do imaginario vernáculo que está na sangue e que está nos ollos, que é propio, nun relato atravesado, non, polo nome del, polo nome de vostedes, polo nome meu, por todas as sombras, non? O que verán en símbolo do conflicto é símbolos do conflicto, perdón, son 11 series, son algo máis de 100 elementos, non? E de algunha maneira o que pretendemos facer con esta mostra é poñer xustamente a mirada no estadio evolutivo no que agora se encontra Xulio Gil. Penso que haberá moitas persoas, non, que coñezan a súa obra, pero estou moi sorprendido de ver como hai xente que se achega con sorpresa ás obras que están nesta sala aquí colgadas, non? Penso que esa é, vamos a decir, a condición política desta exposición, non? Ver como un período do traballo, do proceso, do traxeto artístico de Xulio quizáis remate aquí, quizáis se peche aquí, non? E que comezou con outra quebra, con outra fisura, con outra fenda alá polo ano 2000. Moxalá poida convencelos, poida seducilos, poida leválos, non, a todos vostedes, a todas vostedes, ao conflicto. Déixenme, por favor, rematar agradecendo, porque é algo máis que un xesto protocolario, non, agradecendo a José Manuel Rei, por suposto, a súa confianza, agradecer a Fátima Cobo, non, tamén a súa atención, o seu traballo, a súa paciencia, Ángela Comensaña, que tamén está aquí, está facendo un traballo maravilloso co catálogo, e penso que será algo que tamén lles poida levar a un certo conflicto. Saudar e agradecer tamén a Carlos e o seu equipo, que colgaron as obras e que fixeron que isto fora posible. E, por suposto, agradecer a Xulio. Habría tantas cousas que decir, vostedes o coñecen moito mellor que a min, pero para min foi toda unha aprendizaxe, todo un camiño, non, arredor dunha obra que coñecía, que tiven a ocasión de ver da súa man, non, e especialmente coñecer a un enorme, enormísimo interlocutor, unha persoa que lle gusta falar e que o sabe facer ben, pero tamén un fantástico cociñeiro e un mellor artista. Disfrútena. Gracias por estar aquí. Bueno, hola a todos, José Manuel, o director do museo, o meu comisario nesta, con perdón, o meu comisario da exposición. Bueno, se tuvera que empezar a nomear
gostaria que nomear a todos, porque son todos pues amigos, conocidos, compañeros de non de fechorías, porque compañeros de fechorías aquí non teño, me parece, pero bueno, sí, compañeros de pensamentos, de ideas e de vida, non? Permitídeme que faga algúns, como se di, algúns nomeamentos específicos. Quixera, por orden de idade, pois agradecerlle a Rafael Úbeda a súa presencia, agradecerlle a Antón Pulido a súa, agradecerlle, por aí anda, me parece que Barreiro, que non o vexo ora adiante, perdón, a súa, bueno, por nomear a tres individuos soñeiros dentro da plástica galega, non? Unha plástica é un patrimonio que temos, que probablemente si sí merecemos, que, pero con seguridade non ten o prulo que debería ter. Despois, a familia esta que a que eu lle cociño habitualmente, a ver se nos entendemos, non? Por eso están pois sempre máis ou menos saben comigo, non? A miña filla Elena, o meu fillo Darío, a miña prima Salomé, e despois noros e noras que temos por aí en común todos, o sea, o meu noro, non sei por onde andaba, por aí, Dani, a miña protonora, chamámoslle protonora no lenguaxe de Alonso do Real, non, Antonio? Que Judith, desde logo, por suposto, a miña compañeira Isabel, non? Que ademais é das que máis textos ten aí dentro, non? Bueno, xunto con Failde, non? Os que fan os textos, eu quero lle agradecer publicamente a Xan Carballa, o seu prólogo, o seu limiar, que vai aparecer no catálogo, porque é un xesto de bonomía e amistade, máis alá do que diga, o que resuma a mancha dese texto é bonomía pola súa parte e amistade cara a min. Eu, Xan, gracias, non? E despois, os outros que escriben, meu amigo Domingo do Campo, que como sabedes, foi rector da Universidade de Vigo, Orense e Pontevedra, pero bueno, solamente nomean a Vigo, empezaron aí as costumbres e agora así nos van, non? Así nos vai. Despois, a Antón Abel Rodríguez Casal, que catedrático de prehistoria, que con un texto bendice o que despois ide saber que é dúas montaxes con petróglifos, que montaxes que a primeira delas debo ya ao comisariado, que tamén anda por aí, pero non sei onde está, estás escondendo, xa acabo de ver, de Xosé Enrique Acuña, non? Que foi comisario de tropecentas tropelías que fixemos xuntos, non? Libros de retratos, bueno, máis cousas, non? Que anduveron por aí. Que queredes? Agradecer a todos os que viñan de Vigo. Mira, estamos, eu que son un anticlerical rodeado de seminaristas, co cual, pois, é unha honra, non? Vieito, que é o protocardenal tamén dos seminaristas, pois, depois rodeado tamén de médicos. Podemos pasar calquera cousa porque temos eminencias dentro da sala, calquera cousa, estamos salvados de inmediato, non? Bueno, hai grandes cociñeiros tamén. Aquí temos a Serafín, que aparte de ser un gran médico, é un millor cociñeiro, probablemente, non? Amigos da infancia, como Lolo, que el, bueno, non lle gusta que lle chamen Lolo, pero non se chamábamos Lolo ali, o sea que el Lolo é punto, o sea, e despois, bueno, compañeiros de instituto, está Alén, está Pedro, está Miguel,
Hai outro médico máis, pero ese este da Mutua. Hai que ter moito cuidado cos médicos da Mutua, que te mandanche pa casa e dice, usted ya non está enfermo, e te jodió, ¿no? Bueno, si alguén non me hei, perdóname, Muleiro, pero ao nomear a Muleiro sí que me acordo de dúas cousas, de dous colectivos que sí que quero nomear, ¿no? Eu, como Groucho Marx, nunca querería ser de un grupo que me admitira, ¿no? En cambio, ahora, aos 68 anos, acabei sendo de dous grupos, ¿no? Pagando a cuota, como decía meu pai, o sea, un pertenece aos sindicatos e paga a cuota, los demás son caralladas, ¿no? Entón, as cuotas que son para Barbantia, que, bueno, supoño que casi que todos conocedes que é Barbantia, pero é un dos grupos colectivo, ciudadán, se queredes, do Barbanza, máis dinámicos, con permiso do outro grupo, que tamén é dos colectivos ciudadáns máis dinámicos, que son o colectivo de estudios carballinenses, que tenemos aquí, Avenida Muleiro, como o seu jefe. Tamén está Cartea, que hasta ahora foi o jefe do... Porque vos credes que vos chamen presidente, pero sodes jefes, ¿no? No sitio, ¿no? Que o jefe de Barbantia, ¿no? Bueno, agradecido a todos eses. Teles, estou vendo ali a Antón Castro e outra xente, pois, que ten que ver ca escrita. Manuel, a ver, entrar neste edificio, para min é estar vendo o seu pai o marido de Mai, non? A Manolo Moldes, non? Que tuven a honra, pois, de fotografiálo moitas veces, non? Desgraciadamente xa non está connosco. Bueno, pois vai aparecer o de Branco Amor, cando un fai moi longe, moi longo o dos agradecementos, ao remate os vivas salen esvaídos, non? Entón imos a cambiar de tercio e vou vos a falar un pouquiño solo da exposición, porque, como me acaban de decir, a min o que me importa é a mancha, non o que tú me contes, non? Entón, a mancha ídela a ver dentro. Eu teño que decir que estou bastante contento, porque Manolo, José Manuel, eu que sou un tipo bastante frío, si quero, bastante atrevido, desde os 9 anos, perdón, Salomé, atrevidísimo. Sí, bueno, xa me conoces que dinche galletas, para que deixaras de chorar, a miña prima. Eu creen que me iba a dar, non me iba a dar respeto, pero a medida que fun preparando a exposición, cada vez deume máis respeto expoñer no museo, ¿no? E alégrome porque ten que haber lugares dentro da cultura en donde non sexa un xesto cotidiano ou doméstico expoñer, cantar, falar, senón que é un lugar investido ca cátedra, por así decilo, non? Da cultura. E a medida que iba avanzando o tempo, iba collendo máis responsabilidade do que iba a presentar. Tuven sempre a sorte de ter aquí a Failde de guardaespaldas. Sempre recolleu incluso os momentos de crisis, cando hubo que reconstruir a exposición para que non parecese un almacén de fotos e tuvese unha lectura propia, sin guía, non? Eu creo que o conseguimos, gracias, Xosé Lois, porque tú tes moito que ver neso, non? Nesa arquitectura que ides ver aí adentro, non? Para non estenderme moito, que xa me estendín demasiado nunha entrevista de hoxe, en donde está casi que todo o que podería decir que sae no Diario de Pontevedra, afortunadamente, pero vou a dar un matiz. El fala do conflito, eu estou de acordo, porque é o conflito guetiano, o conflito que ven do concepto, non? Para que as cousas teñan sentido, concepto, narración, estética, non? Ben,
Pero se agora tuvera eu que dar a anécdota, falo da anécdota, non de resposta erudita sobre o que aí está dentro, eu diría que detrás de prácticamente todo o que hai de saber estaría a frase francesa de cando se pregunta isto por qué, por que é así, ou por que sí, a resposta de pourquoi pas. Sempre hai un por que non, é por que non, é por que non pode ser como estou interpretando eu. Porque ten que ser, porque ten que ser como está a interpretación habitual. O sea, realmente son unha chea de series que fixen desde o 20 hasta hoxe, en donde detrás de casi todas está a negación da evidencia ou do evidente, para mostrar outra cousa que tamén debería ser evidente, e que non nos presentan ou non nos deixan establecer como evidente. É dicir, por que os petróglifos non poden estar colocados en capelas, como si de saber, cando no seu momento, antes de pasar a ser un sistema arqueolóxico, foron un sistema mítico, con toda a seguridade. Eu lle restablezco a categoría de mítico. Por que todos os retablos que foron e que son, e recorrinos todos, vos aseguro, para os libros de Hércules Edicións e para os libros que dirixiu Antón Pulido na colección Artistas Galegos, non? Pois sempre é calquer santo, esa santoloxía toda, non? Non poden ser outras cousas as que penduren dos altares aos que imos adorar, os nos que nos imos a relacionar co trascendente. Entón, aí están a pataca, o millo, a oliveira, o pan, a uva, que realmente sacaronlle máis fame á humanidade que San Antonio. Por lo tanto, con máis dereito hai para facerlles esa adoración. Despois existen parece que son xogos estéticos, pero non o son en sí mismo, non? Xogos co que podíamos decir o bodegón, non? E aí, bueno, pois hai algún matemático por aquí de menor calibre, desde luego, o sea, pero eses xogos cos triángulos, cos maravillosos triángulos que lle coloco a Sánchez Cotán, para mí foi, bueno, pois un divertimento que cada vez respeto máis. Ao principio foi só divertimento, pero cada vez respeto máis ese divertimento. O acerto no ano 17 de que non estaba o mitúe, non estaba toda esta historia actual, o ano 17 de facerlle un homenaxe a saga de mulleres, o sea, bisabuela, abuela, nai e filla, non? As mitocondrias que do texto, esa relación mitocondríaca das que dependemos todos. Non sei se sabedes que ademais hoxe os antropólogos os antropólogos históricos descubren moitas cousas acerca entre as mitocondrias, por exemplo, quen estuvo aí fedellando e facendo o ganso dentro das civilizacións. Sabedes que a población americana, en concreto mexicana, non? Analizados os cromosomas X, casi que todos os cromosomas X son de orixen europeo. En cambio, as mitocondrias son casi todas de orixen amerindio. Saca de vosas conclusións, o sea, de onde ven iso, non? O sea, pero hoxe estánse estudiando esas cousas, non? Bueno, pois eu no ano 17, pois ocorreuseme facer ese asunto, pois en homenaxe ás nosas nais, digo, a dela, a miña, a Rodríguez, non? Que era a Rodríguez Maisela, non? O sea, que están aí expostas. Despois hai o xogo dos xesuitas da sal de Ulló, non?
das salinas do Ulló, como eso é atrapado pola vegetación e todo ese poderío e todo ese económico, social e incluso esas relacións de sometemento que tiñan, pois desaparecen pola vegetación, por unha vegetación que pasa o tempo e come o lugar e come o que se facía nese lugar, non? Eso é outra das series, etcétera, etcétera, etcétera. Non vos conto todo porque resultaría pesado por un lado e por outro está aí para ver, non? Agradezco que, home, sei que non podedes empatizar con cada unha das series, é difícil, non? É difícil, aínda que ao estar aquí, que vos lo agradezco a todos moitísimo, é porque te des un porcento de empatía conmigo, porque senón, non, que caño viñades aquí hoxe, non? Que sodes amigos todos, non? Casi todos en principio, non? Bueno, pois, desde ese agradecemento xa me están dicendo que me cale, que levo moito tempo. Bueno, pois, terei que facerlle caso porque foi Isabel, Isabel eu lle fago caso, non? Bueno, en resumen, isto é o que está aí, o que vos quería decir, que espero ou sei que non vades a empatizar con toda a exposición, pero agardo que cando menos empaticedes con algo de esa exposición. Con esto estaría satisfeito. Muchas gracias.